Bendido, alcalde de Rodeiro, Luis López Guévez. Hola, moi bons días. Concelleiro de Rodeiro desde 2003. Desde 2003, efectivamente. Despois ganou as eleccións. Alcalde desde 2011 en minoría e despois consigue a maioría absoluta en 2015. Correcto, eso foi toda aquí a miña trayectoria no que atinxe a... Entón parece ser que goberna con tranquilidade. Bueno, desde logo que os gobernos sin minoría non se parecen en nada os de maioría, verdad que desde logo agora con unha maioría por si nos permite estar centrados únicamente no proxecto político que temos para Rodeiro. Que ten o PP. E como se presentan os mideiros comicios? Gañará outra vez as eleccións? Dar por seguro algo en política pois é moi complicado e confiarse todavía máis, sobre todo en vista ao que pasou no ano 2015, onde había concellos, onde había maiorías moi amplas e se perderon, polo tanto, nisto hai que ser moi cautos. E bueno, o día das eleccións, ás 8 da tarde, sabremos o que é a mellor enquisa sempre, o domingo das eleccións, cando xa se pecharon as urnas. O reconto dos votos. Bueno, pois vamos a empezar falando de Rodeiro, que pa min é un pequeno concello da provincia, pequeno entre polo número de habitantes, non pola extensión, da provincia de Pontevedra, eminentemente rural. Eu coñezo porque paso por elí cando vou pola carretera que une Lalín con Chantada. Teño entendido que axudou moito o desenvolvemento do concello, esa carreteira que pasa polo centro da capital. Esa que pasa polo centro da capital, que pasa desde sempre, desde que se uniron unha carreteira que antes era bella, ahora hai incluso tramos de corredor rápido. Xa que estamos no siglo XXI, non faría falta rodear a capital e construir unha carreteira que non pase polo centro? Os conceptos de estradas moitas veces permiten decir, oi, pues mira, dálle vida ao povo, e outras veces pois quita. No caso do Rodeiro, entendemos que o que é a estrada autonómica, que é dicir, no seu día era a principal vía de comunicación de saída hacia a meseta, antes de estar a autovía por Lugo e a autovía por Ourense, pois era a saída principal da meseta e reportou moito ao povo. Concebir Rodeiro sin a estrada autonómica hacia a Chantada, pois os veciños creo que non a concibimos, porque xa forma parte do noso entorno, e de feito había un proxecto de fai moitísimos anos xa de crear efectivamente unha circunvalación, pero que nunca se levou a cabo, nin era ben vista polos veciños. Os veciños querían sentir a vida e aproveitar tamén todos os recursos que lles aportaba o fluxo de tráfico, con paradas continuas da xente para facer compras no que é no comercio local, para parar na hostelería e demais. Incluso nas gasolineiras. Nas gasolineiras, efectivamente. Seguimos polo concello. Chamoume tamén a atención que ten aprobado o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Eso é moi difícil. Eso é moi complicado, iso a verdade que ven dun longo traballo durante moitos anos que se pudo consumar no ano 2009. Somos seguramente un dos concellos de Galicia que temos un pexón do máis recente, con todo que xa vai facer ora 10 anos en o fixo, ora 10 anos en marzo que se aprobou, e desde logo que foi unha ferramenta moi importante para o desenvolvemento, sobre todo no sector primario, no concello de Rodeiro. E tamén axuda, claro, no sector primario e tamén no sector da industria, non? Sí, porque cando falamos ali de sector primario, falamos de industria vinculada ao sector primario. Sen lugar a dúbida, o pexón, por un tema de reducción de distancias para construir instalacións gandeiras, permitiu a implantación de moitas industrias vinculadas ao sector primario. Esas industrias creo que teñen algún proxecto de que se incorporen máis, como vai...? Esas industrias están enfocadas principalmente a que a realidade do concello era que había moita dependencia do sector do vacún. A xente o que fixo foi querer diversificar, é dicir, non ter centrado todo o risco no leite, na producción de leite. O que quixeron foi fazer, bueno, pois vamos a diversificar. E perelo foi cando xa se empezaron a implantar instalacións donde daban cabida a polo, donde daban cabida a porco, donde daban cabida a pavos, donde daban cabida a cuellos, e aí é cando o pexón xogou un papel determinante para que os veciños puderan diversificar. Foi un pouco o que determinou que
o Concello de Rodeiro nos últimos anos pois incrementaran un volumen asombroso pois todo o que é a facturación no sector primario, ademais. Pois xa que falamos de solo, de divisións, de prohibicións, de permisos, falemos da concentración parcelaria, porque tamén é un concello, digamos que casi pioneiro, non? Na concentración parcelaria que é bon para é bon, sin lugar a dúbida, decir, concellos como... Como se leva, porque creo que non está todo, non, feito, hai só unha parte. Hai unha parte. Como levan? Porque supoño que será ben acollida por uns e rechazada por outros, non? Bueno, a historia de Rodeiro que a concentración parcelaria sempre foi unha relación así de odio. Foi de odio porque cando a mellor noutros concellos limítrofes xa realizaban concentracións e tiñan gran parte do territorio con concentracións consumadas, en Rodeiro non se fixo nunca ninguna. Non se facía polo rechazo da poboación, non porque non houbera interés das administracións de realizar. E ahora, bueno, pues conseguimos poñer en marcha unha concentración que abarca 4 parroquias, que é dicir, dunha extensión considerable, e a verdade que, ao mellor tamén porque dentro desa desconfianza, o mellor que temos o galego, como vimos a do Concello do Lao, que mira que ben queda todo, pois xa permitiu concienciar e chegado o momento da apertura dos camiños e demais, pois a xente, pois, de logo que non puxo ningún problema. Certo é que é tarde, a concentración parcelaria en Rodeiro xa debía estar feita con moitos anos, pero foi por un tema de que os veciños, pois, non quixeron, porque, oi, o meu metro cuadrado de terra ten un valor importantísimo, e non quero desfacerme del porque é o mellor. Bueno, por algo se empeza. Por algo se empeza, claro que sí. Moi ben, outra fonte de riqueza é o turismo. O camiño de inverno pasa por Rodeiro. E como aproveitan este feito? Bueno, o camiño de inverno hai que decir que é o principal recurso turístico que temos hoxe en Rodeiro. É unha ruta reconocida no ano 2016 como a Xacobea, é xusto polo Concello de Rodeiro, dentro dos 24 concellos polos que pasa, que cruza as 4 provincias, pois é o concello no que máis quilómetros hai de camiño de inverno. Que reporta iso? Pois unha chegada continua de peregrinos e, sobre todo, que se está observando un incremento importante de ano tras ano da chegada de peregrinos. En ir máis longe, pois, onte, donde coincidín a noite, pois estaban cenando nun establecemento, pois, 12 peregrinos chegados de diversos puntos da xeografía española. Que ocorre? Pois, eso, evidentemente, é importantísimo para servir de motor económico do concello e é o elemento principal para a promoción do que é de Rodeiro. Bueno, estos peregrinos, tamén a xente que pase por elí, ten outros alicientes, por exemplo, a gastronomía. Celebran o Rally do Cocido ou forman parte dunha das etapas do Rally do Cocido. Fáleme da gastronomía de Rodeiro. Do pan tamén teñen moi bon pan. Pan, eso, hai que decir que, bueno, non é só o barre para casa, senón en todo aquí ao interior de Galicia, por si hai concellos onde se fai un excelente pan. Pero no caso de Rodeiro, hai que decir que tamén hai moi bo pan. De feito, somos noticia continuamente, sobre todo nos últimos tempos, porque de Rodeiro sae unha partida de pan todas as semanas para a Casa Real. Bueno, pues eso é algo que provocou tamén, porque estuvo en todos os medios de comunicación a nivel nacional e demais, pues provocou tamén proyectar a Rodeiro no mapa, porque moitas veces en concellos das nosas características localizarnos onde está, onde non está, pois estas cousas... Non é difícil, cando pasas pola carretera polo centro da vila, así que te podes parar a coller o pan. É a única maneira. Por iso non vamos facer o desvío. Por iso non vamos a facer o desvío. Bueno, pois continuo falándome da gastronomía. E logo xa digo, temos... E logo no que na gastronomía temos un excelente... cadena de restauradores. Parece que, oi, ao mellor cun concello con 2.700 habitantes ter o luxo que temos nós duns excelentes restauradores, pois non está ao alcance de moitos. En este caso, por Rodeiro conta con uns excelentes restauradores que é un dos principais motivos polos que ven xente a Rodeiro. É dicir, en Rodeiro a xente ven a comer. A comer. Sabe que vai a comer ben. Hai outra circunstancia que motiva tamén a chegada de xente a Rodeiro, que é a natureza, pero sempre que o fin último sexa a comer. De feito, temos implantado
Unhas xornadas gastronómicas todos os anos, ora precisamente van a ter no mes de maio unha, un seu punto de partida co Rodeiro de Tapas, é algo que xa máis nos imaginamos cando puxemos en marcha este proxecto, que grazas ao Rodeiro de Tapas, grazas ao traballo que fan os hostaleiros, chegue tanta xente a Rodeiro. Chegue tanta xente a Rodeiro que facemos, é dicir, polos temas que temos creado de todo Galicia, que é algo inconcebible. Sabemos que comer move a xente, pero xamais nos imaginábamos que unhas tapas e todo o que hai detrás das tapas pudiera chegar a Rodeiro, pois xente. E logo que todo o que se fai, todos aqueles eventos como o Rally do Cocido, que desenvolve unha etapa en Rodeiro, por non deixa de ser unha ferramenta máis para que se achegue a Rodeiro xente, e unha vez que chega a Rodeiro, pois descubra as excelencias gastronómicas e volva a repetir. Vale, eu vou a Rodeiro non só para comer, verdad? Cónteme as bondades do seu concello. Natureza. É dicir, creo que sí, hai que conocer o Faro. Hai que conocer o Monte Faro, que é o punto máis visible de Galicia, é dicir, calquera que chegue a Rodeiro, colla hacia o Faro, se coincide un día pois un pouco despexado, pois ese é o punto máis visible de Galicia, pode contemplar unha gran extensión do que é do territorio de Galicia. E logo, pois, as diversas rutas de sendeirismo que temos creadas polo noso concello, e, por suposto, o que é o fazer algún treito do descubrir o camiño de inverno, que sexa unha toma de contacto para logo, no seu día, pois, comenzalo en Ponferrada e acabalo en Santiago de Compostela. Bueno, pois xa para rematar, cara onde vai o Rodeiro do futuro? Bueno, o proxecto de Rodeiro ten que pivotar e estar enfocado hacia os seguintes sectores. O primeiro, hai que ter en conta o que é a infancia. É dicir, o gran problema do rural é a despoboación. É dicir, temos que articular medidas políticas, acciones políticas encaminhadas á infancia. Eso, pois creo que no caso do Rodeiro se está conseguindo con un excelente grado de satisfacción infancia, que despois xa ven tamén encaminhada con medidas de conciliación laboral e familiar, que tamén estamos nese sentido pois, traballando moito. Logo, Rodeiro é un dos concellos de Galicia que máis incorporación hai de xente xoven ao campo. Polo tanto, aí hai que continuar con esas medidas todas que provocan esa situación. Que hai unha parte, evidentemente, que depende dos mozos que se incorporan, pero outra parte tamén da administración. E cando digo da administración, hai que dotar de servicios. Dotar de servicios, involucración personal e política para que os proxectos que van a levar a cabo salgan adiante nos plazos previstos e demais. E logo, o último pilar que é a xente maior. É dicir, non deixamos de ser un concello tremendamente envellecido. E tamén, como toda Galicia. Como todo Galicia. E tamén hai que articular medidas para que a nosa xente maior, por darlle a maior cantidade de servicios, coa maior número de facilidades, en ese sentido, pois tamén hai que moito por facer, hai moito feito, pero tamén hai moito que facer. Bueno, pois, señor alcalde, Luís López, moitas gracias por vir á televisión a Correo Televisión, a El Correo Gallego. Gracias e moita sorte nas próximas eleccións. Moita sorte para Rodeiro tamén. Moitas gracias a vos, foi un placer compartir con vosco aquí na vosa casa. E xa digo, espero volvervos a ver pronto, e se en Rodeiro, pois moito mellor. Pois pasaremos todo ben. Moitas gracias. Gracias.